Ben, imos continuar con un novo tutorial onde daremos formato ao índice que creamos no vídeo tutorial anterior. Ben, como podes ver no documento, xa temos o índice creado, imos ver como podemos actualizalo e modificalo. En primeiro lugar, se facemos clic dentro do índice, vemos que o estilo que temos marcado, neste caso é o de contido 1. En primeiro lugar, vamos a modificar estes estilos, botón dereito, modificar, e en principio, para que non ocupe tanto o índice, vamos reducir estes espazos entre enriba e despois do parágrafo. O resto das opcións as deixamos tal cual, damos a aplicar e o contido 2, que corresponde ás entradas de subnivel 2, tamén modificar, e do mesmo xeito quitámoslle o espazamento enriba e despois do texto. Aplicamos e aceptamos. Ben, imos ver agora como podemos modificar o índice para darlle un estilo pois máis vistoso. En primeiro lugar, vamos crear estilos de carácter novo, que son os que vamos ter que aplicar, por exemplo, ao texto, ao número de páxina, ao número de capítulo, etc. Ben, nos colocamos aquí en estilos de carácter, damos aquí o botón dereito enriba de predeterminado, por exemplo, a novo, e escribimos, por exemplo, o título, o nome do novo estilo, que vai se chamar número de capítulo, por exemplo. Tipo de letra poñemos a Comic Sans, que é a que estamos utilizando, deixamos estándar 12. En efectos de tipo de letra vamos poñer unha cor, pois, por exemplo, un vermello claro, e vamos darlle un subliñado duplo, por exemplo, e un fondo, pois con este vermello damos un fondo, un azul. Ben, aceptamos, xa o temos aquí ao clic creado, número de capítulo, imos crear outro para a entrada texto das entradas, por exemplo, tipo de letra, deixamos a Comic Sans, estándar 12, efecto de tipo de letra, vamos poñer unha cor azul, por exemplo, e un subliñado, como antes, un subliñado duplo. Deixamos sen fondo, mellor, sen recheo, pero bueno, poderíamos poñer un fondo. Damos a aplicar e aceptar. Imos crear outro estilo, perdón, para os caracteres de recheo, que serían estos puntos que saen aquí, e vamos chamalo, efectivamente, caracteres de recheo, tipo de letra, deixamos a Comic Sans, todo o documento, en efecto de tipo de letra imos poñer tamén a mesma cor que na letra, azul claro, e deixamos o resto das opcións por defecto. E por último, imos crear outro estilo de carácter para o número de páxina. Ben, novo, poñemos o título, número de páxina de índice, tipo de letra a Comic Sans, efecto, vamos poñer unha cor máis oscura que antes, e aquí, por ver o efecto, imos poñer tamén
un carácter, un fondo, perdón. Imos probar con un verde. Damos a aplicar, aceptar. Ben, xa temos creados os estilos que imos aplicar. Imos, pois, entón, a modificar, a editar o noso índice. Para elo facemos clic co botón dereito enriba do índice, imos á entrada que pon editar índice táboa, clicamos co botón esquerdo e na ventá que se nos abre temos varias opcións para modificar. Na primeira, índice táboa, poderíamos modificar o nome do índice, pero bueno, nos o vamos deixar tal cual. En entradas é onde vamos a aplicar estes estilos de carácter que acabamos de crear. En primeiro lugar, vamos para aplicar aos do nivel 1, como vedes que aquí o nivel 1 o que está seleccionado. Entón, aquí onde pon esta é o número de capítulo, o seleccionamos e buscamos o estilo que habíamos creado para o que é este número de capítulo. Ben, facemos clic nel, vamos á seguinte, que é a entrada, buscamos o estilo que creamos, que era texto das entradas, en as tabulacións, o que nos chamamos caracteres de recheo, damos este, e aquí en caracteres de recheo podemos buscar outro carácter que non sexa o que nos ven por defecto. Poderíamos poñer, por exemplo, un guión. Ben. E por último, en número de páxina, tamén imos aplicar o que creamos número de páxina de índice. Ben, despois clicamos no 2 e facemos o mesmo. En número de capítulo elegimos o estilo de carácter número de capítulo, en entradas, texto das entradas, nas tabulacións, do mesmo xeito, elegimos caracteres de recheo, e aquí tamén elegimos esta, e por último, el número de páxinas, vamos a aplicar número de páxina de índice. Ben, podemos, ademais, variar aquí os estilos, o vamos deixar tal cual. As columnas, poñer unha columna, en dúas, en tres, en unha máis grande, outra máis pequena, etc. Nos vamos deixar en unha columna. Como podes observar, se seleccionamos, por exemplo, dos columnas, temos aquí para ir variando a distancia, o espazamento entre as dúas columnas e varía o ancho das columnas. Ben, non o vamos facer, vamos deixar así. E podemos darlle un fondo, porque lembremos que este fondo que ten agora non é un carácter non imprimible, e se queremos que se imprima con un fondo, podemos probar pois con un fondo clariño, por exemplo este. Ben, damos a aceptar, e como vedes, xa modificamos o noso índice. Nos quedaría por modificar, como podes observar, o título do índice. Ben, para iso temos que ir a estilos de parágrafo, porque queremos modificar todo o texto que hai no índice, estilos de parágrafo, por tanto, e como podes observar, o título de contido é o estilo que ten por defecto o noso título. Ben, botón dereito enriba, modificar, e imos ver, por exemplo, o estilo, imos darlle unha cor así máis oscura, un azul, un subliñado pois simple, por exemplo, ou no tipo de letra imos poñer a Comic Sans estándar 16 ou 18.
Ben, aliñamento imos poñelo no centro para ver como cambia o efecto e o resto das opcións deixamos por defecto. Ben, aplicamos e aceptamos. Como podes observar, o noso índice xa ten as modificacións que nos acabamos de darse. Para rematar, imos ver como podemos actualizar o noso índice. Como podedes observar, cando estamos dentro do índice, vedes aquí que o índice só permite lectura, non é posible modificalo de forma manual, está protegido contra as modificacións manuais, entón todas as modificacións que queiramos facer no noso índice teremos que facerlas no texto. Imos ver un exemplo. Se nos modificamos o texto, por exemplo, da entrada 1, introducción, añadimos introducción a educación, pois veremos como isto se refleja no texto, no índice, no momento que nos o actualizamos. Como vedes, aquí de momento non pasou nada, clicamos co botón dereito enriba do índice, damos a actualizar índice e táboa e sabedes que xa modificou a nosa entrada, índice a educación. O mesmo pasaría se nos introducimos texto en calquera parte do documento, por exemplo aquí, introducimos unha serie de texto e coa introducción deste texto as nosas entradas, por exemplo, a entrada 2, neste caso, que antes estaba, como vemos no índice, na páxina 2, agora, sin embargo, está na páxina 3. E, por suposto, o resto das entradas é posible que se modificase. Ben, cando ocurra eso, temos sempre que lembrar que temos que actualizar o índice. Botón dereito enriba do índice, e imos aquí, onde pon actualizar índice táboa, clicamos aí e xa temos o índice actualizado. Sabedes que aquí, tipos de educación, xa está na páxina 3 e os demais onde corresponde. Ben, imos, por suposto, imos borrar isto que non nos interesa para nada e deixámolo como tiñamos ao principio. Ben, volvemos ao índice, botón dereito, actualizar índice e de novo o tipos de educación volve para a páxina número 2. Ben, pois con isto rematamos este videotutorial. Vémonos nun próximo videotutorial sobre Writer. Gracias.